Boas tardes, benvidas todas e todos a unha sesión máis deste ciclo de conferencias sobre a COVID-19 organizada dende o Campus da Cidadanía. Eu son Sara Carreño, son persoal da área de xestión e valorización de I+D do Vicerreitorado de Investigación e Innovación da USC. Como nas sesións que levamos feitas até agora, a conferencia vai durar uns 20 minutos e ao remate da mesma abrirase unha quenda de preguntas a través da sección de preguntas e respostas que podedes atopar na propia aplicación. Hoxe contamos con Ana Núñez Rubines, quen impartirá a conferencia Os efectos psicolóxicos durante a pandemia da COVID-19. Ana Núñez Rubines é psicóloga habilitada sanitaria que exerce nun centro sanitario privado e está acreditada a nivel estatal como psicóloga experta en psicoloxía de emerxencias e catástrofes. Dende 2005, forma parte do GIPCE, o Grupo de Intervención Psicolóxica en Catástrofes e Emerxencias do Colexio Oficial de Psicoloxía. Ademais, dende abril de 2019, é coordinadora deste mesmo grupo. Durante esta pandemia, Ana coordinou o dispositivo de atención psicolóxica á poboación no caso de Galiza a través do número de emerxencias 112. Aproveito para pedirvos que a hora de facer as preguntas agardedes cara ao final da conferencia para intentar evitar repetir cuestións que serán tratadas por a nosa relatora ao largo da súa intervención. Sen máis que engadir, doulle a palabra a Ana. Hola, boas tardes. Como di Sara, pois estamos intervindo a través do teléfono 112, entón todos os datos que vos vou a dar aquí están referidos pois á información que recollemos xusto pois a través do dispositivo de atención telefónica que, bueno, a través do 112. A ver, quero empezar contextualizando un pouquiño, dándovos tres datos sobre cales son as diferencias entre unha emerxencia habitual e a emerxencia que estamos vivindo polo coronavirus, non? Porque nos explican tamén un pouquiño que é o que está pasando. Temos, por un lado, que as emerxencias habituais duran entre unhas horas ou uns días, pode ser como moito a mellor unha semana ou pouquiño máis. Esta emerxencia, sin embargo, xa leva 60 días, son 2 meses. Isto que quere dicir? Pois que o noso sistema de alerta, o que temos cada un de nós, está continuamente activado. Isto pois trai un estrés e unha activación que continuada no tempo o que fai é ter a súa repercusión na nosa saúde tanto física como psicolóxica. As emerxencias habituais afectan a un número reducido de persoas ou como moito unha poboación, non? Pensemos nun accidente de tráfico que é unha familia a que está afectada ou o caso dunha inundación na que pode ser un núcleo de poboación o que está afectado. No caso do COVID estamos todos, incluído todo o mundo, todos estamos sendo afectados. Pode ser por algúns, non? Pola propia enfermidade, pero despois o resto estamos afectados pois polas restriccións que nos impón o estado de alarma, polas medidas de protección que temos que utilizar, está afectado o noso traballo, a nosa vida social, estamos totalmente todos afectados. E logo hai outra cosa que nunha emerxencia habitual os intervinientes non suelen ser afectados. Esas persoas que van a un accidente de tráfico a axudar, non? Os bombeiros, as ambulancias, os médicos non suelen estar implicados nesa emerxencia. Sin embargo, nesta emerxencia sí están afectados, non? Sí teñen que tomar as súas medidas, teñen que ter moi en conta como facer para non estar contagiados, non? E aínda así, pois moitas veces pois acaban contagiándose, pero isto o que toca vivir nun estrés tamén cun nivel de ansiedade moito máis elevado que noutras emerxencias.
atención psicolóxica que estamos facendo a través do 112 empezou a funcionar o día 6 de abril. En principio estaba dirixida a toda a poboación de Galicia, a poboación xeral, non a sectores específicos, e aténdese durante as 24 horas do día e os 7 días da semana. Está sendo atendido únicamente por profesionais da psicoloxía que son sanitarios e clínicos. As chamadas máis habituais, pois o que nos estamos atopando é un malestar emocional con tristeza, soidade que ás veces é real de xente que vive soa, que está, pois, a mellor que non vive nunha cidade, sino que vive un pouquiño afastada, que non ten familia que se faga, de feito, moitos síntese como abandonados pola pouca familia que teñen. E ás veces tamén unha soidade subxectiva, no sentido de que pode haber fogares con 5 persoas, pero que esa persoa sinte que non a entenden e que sinte que realmente está soa. Tamén atopamos moita ansiedade, moitos medios, hai falta de recursos, xente sen traballo e sen ingresos, que nos chaman con moitas preocupacións. Atopamos moitísimo empeoramento en síntomas de psicopatoloxías previas, ansiedade, depresión, hipocondría, trastorno obsesivo-compulsivo, trastornos límite de personalidade, bipolares. Tamén nos chaman con procesos de do. Hai os dos que veñen de antes, xente pois que perdeu a un familiar, ao seu marido ou un fillo ou a súa nai, pois fai 6 meses ou un ano e que todavía non tiñan superado ese duelo, entón agora estánse acentuando eses síntomas que tiñan. Pero tamén nos atopamos procesos de do, pois por xente que agora durante este estado de alarma pois perdeu a algún familiar, xa sexa polo COVID ou xa sexa por outra enfermidade. Obviamente, todos estes procesos de do víronse afectados porque as medidas adoptadas, todas estas restriccións que impuxo o estado de alarma, afectan o que é todo o ritual que temos en torno aos falecementos. Non se podían facer os funerarios, os enterros moi limitados de xente, non se podía acompañar a xente pois cando está nun estado terminal, todo eso afectou moito. Tamén recibimos chamadas con conflitos intrafamiliares, pois que os rapaces non paran de pelear entre eles, que os fillos se rebelan contra os pais, que, bueno, estamos ás 24 horas do día, moita máis tempo que antes, entón, eses conflitos é normal que se vexan acrecentados, que haxa máis que antes, non? Antes non pasábamos tantas horas xuntos. Tamén atopamos chamadas con ideación suicida, ás veces máis elaborada ou menos, eso valorámoslo nas chamadas, pero sí é algo que nos está chegando. Moitos medos e moita ansiedade pola anticipación do desconfinamento. Afortunadamente non son moitos, pero tamén estamos atopando chamadas de violencia de xénero e logo hai moitas demandas non psicolóxicas pois de xente que nos ven preguntando pois si pode sair a determinadas horas ou cando pode ir a visitar aos seus familiares que están noutra provincia, cousas que non son realmente psicolóxicas, que son máis demanda de información. Que síntomas observamos na poboación? Con todas estas chamadas que recibimos, englobei os síntomas en 4 bloques, non? Os emocionais, cognitivos, conductuais e os fisiolóxicos. Nos emocionais temos pois síntomas como o shock, ese de estou vivindo unha situación que isto é de película, isto é unha película, eu creo que isto non é unha realidade. Que vai aí mezclado un pouco ca negación, con esa sensación de irrealidade, de extrañeza, sentímonos raros, non? Ao principio, sobre todo. Ahora, se estamos máis adaptados, ese síntoma como que vai diminuindo. Tamén moita rabia, rabia ás veces contra os políticos, rabia por non poder sair, que ademais manifestan, non? É que eu quero sair, non? Porque non me deixan. Logo atopamos moita tristeza,
ás veces incluso derivada desa falta, non? De contacto co medio ambiente, desesperación, de que non podo máis con esta situación, ansiedade generalizada, unha ansiedade con síntomas, despois direi os síntomas fisiolóxicos, non? Pero que a xente ten esa angustia no peito, esa opresión, ese malestar gastrointestinal, e que non saben de onde ven. Temos reaccións de pánico un poquinho máis fuertes xa, e que realmente nestas vemos pois esas palpitacións fortes, esa dificultade para respirar. Moitas veces nos comentan incluso que confunden estes síntomas con hetereo coronavirus. E aí tamén lles temos que axudar un poquinho a diferenciar, porque cando hai ese temor a que estas reaccións pertenzan á enfermidade, o que fai é provocar todavía máis ansiedade e que estes síntomas sexan todavía máis fortes. Logo hai moito agobio, moito medo a contaxiarse, pero tamén medo a que se contaxen os que viven comigo, medo a como vai a ser o meu traballo despois, medo a como vai a ser a miña situación económica despois de todo isto, cando intentemos volver á normalidade. E a ansiedade anticipatoria, non? Moi relacionada con isto que vos contaba do medo. Logo, moita hostilidade, moita culpa, sobre todo en familiares de persoas que se contagian, hai moitos sentimentos de culpa. E logo síntomas depresivos, esa apatía, esa falta de humor, esa pérdida de... Xa non teño ilusión por facer o que facía antes. Pois antes gustaban, pero ahora é que non me apetece. E acaban, pois, sentándose nun sofá ou tirándose nunha cama e que lles costa moito sair dai. Logo temos os síntomas cognitivos, as preocupacións, non? E esas de que vai a pasar, non? Ese me contagio a alguén. Vai moi unido despois a este bloqueo mental, sobre todo os que están con teletraballo, que non me podo concentrar, non? As dificultades de atención e de concentración. Non consigo centrarme, non consigo facer o que teño que facer. A negación, nese primeiro momento, non era como que isto non é unha realidade, isto que estamos vivindo, unha película, non? E incluso todavía hai moita xente, eu penso que tamén un poquinho polo tipo de emerxencia que é na que o foco é un virus que non podemos ver, e cando non podemos ver é como que nos costa máis aceptar o que hai. E quizás parte desta negación ven de aí, non? Esta xente que moitas veces nos chegan incluso protestas, non? Que o veciño sae e que non se protexe, non leva guantes, non leva mascarilla, non? E cheganos esas protestas, claro, igual é que nega, non? Que haxa ese alerta, ese perigo real, non? Cando non vemos é máis difícil de aceptar. Logo, creo que todos pasamos por levantarnos e decir que día é hoxe? Esa desorientación temporal e incluso espacial, sobre todo nas persoas máis maiores, é moito máis acentuada, non? Non saber que día é, onde estaban. Logo, os pensamentos catastrofistas, pensar ou anticipar que cousas me van a pasar, pero non é anticipar de sendo consciente de facerlle frente, sino anticipando en negativo, é que o meu negocio non vai a sair adiante, é que vanme a botar do traballo, estou nun ERTE, pero cando me reincorpore vanme a botar, é que en canto sala á calle fijo que me vou a contagiar. Tiñamos tamén moitos pensamentos dese estilo. Logo, ideación autolítica, xente que di que non podo máis, eu o que quero é morrer, non quero vivir máis nin sufrir máis isto que estou a vivir. Logo, a sensación de pérdida de control, é verdade que
calquera emerxencia se nos escapa ao control, por eso é unha emerxencia. En esta, todavía máis. Moitas veces as chamadas o que facemos é intentar devolverles ese control á xente, non? Logo, dificultades para tomar decisións, polo que decía antes, que son capaces de centrarse, de prestar atención e de tomar a decisión nun momento concreto. Logo, a culpabilización e o estrés é impresionante, o estrés laboral que temos estando confinados. Parece que o teletraballo fixo que haxa moito máis estrés, a xente está dedicándolle moito máis tempo ao seu teletraballo que antes do confinamento. E tamén hai un estrés familiar, porque hai que compatibilizar todo o que é o traballo ca vida familiar e ca vida persoal. E a xente pois non está acostumbrada a eso. Tamén temos síntomas comportamentais, pois alteracións no sono. Hai xente pois que desregulou totalmente o seu ciclo de sono. Pois poñíase co móvil ou ponse ca televisión e acabase indo para a cama ás 5 da mañán. Claro, o sono, pois aí móvese en bloque, non? Despois pola mañán levántase máis tarde e a noite seguinte pois tamén vai a tardar moitísimo en volver a quedarse dormido. E despois chámanos, claro, que teñen insomnio e que non poden dormir. Ven un pouquiño por aí de que alteramos os nosos costumes e acabase alterando tamén os nosos ritmos circadianos. Hai alteracións nos hábitos alimentarios. Xente que igual que co sono, pois nun momento non me apetece comer e sáltase as comidas. Ou xente que, ao contrario, como se pasa todo o día no sofá e acaba aburríndose, pois está picoteando todo o día. Tamén hai moita desconfianza hacia os políticos, hacia os médicos, hacia si este virus o provocaron, e incluso desconfianza de cando saen á calle e o que ven é a persoa estará contagiada, poderame contagiar a mí, ¿no? Como que as relacións sociais tamén están moi afectadas por esta desconfianza. Hai agresividade, hai hiperactividade ou hipoactividade. Segundo a persoa, atopamos as dúas cousas. Por un lado, esa xente que se pasa todo o día facendo un montón de cousas e, por outro, esa xente pois que está tirada no sofá e que de aí non hai quen o mova. Hai xente que ten moito de fatiga, de que están cansados e que non saben por qué. Logo atopamos tamén moitas chamadas con abuso de alcohol, de drogas, de xente que se automedica, que, pois, como decía antes, alteración do sono, que non me dou quedado dormido, que fago? Pois empeza a tomar pastillas e como non dá quedado dormido, máis pastillas e acaba cunha intoxicación por fármacos que ao final hai que acabar chamando o 061. Tamén hai choros, gritos, illamento dentro do fogar, que non ten que ver co coronavirus, sino un illamento da familia. Vémolo moito en xóvenes que polo que sexa meteronse na súa habitación todo o confinamento e hasta lles tiñan que levar a comida dentro desa habitación. Non saían para nada. Entón, estamos recibindo chamadas de que fago agora co meu fillo, que non me sai da habitación. Temos verborrea ou mutismo. Hai xente que non para de falar e que nos pasa dun tema a outro e que non nos deixan nin darlle unha resposta. E logo tamén temos os que chama un familiar, pero porque non falan, porque se cerraron en si mesmos e que non hai quen fale con eles. E logo tamén hai moito descoido dos hábitos de hixiene. Hai xente que nos está chamando e que descubres que levan 4 días co mesmo pixama que non pasaron pola ducha. Temos que devolverlles tamén pois ese control nas súas vidas e no autocuidado. E, por último, os síntomas fisiolóxicos. Todo que son síntomas que teñen que ver ca ansiedade.
taquicardias, palpitacións, hiperventilación, a opresión no peito, as dificultades para respirar, a sudoración excesiva, mareos, son moitos síntomas que, como vos decía antes, hai xente que os confundía con é que estou sufrindo o coronavirus. Fijo que estou contagiado e que me vai a pasar algo. Teño que chamar ao 061. E logo vías que realmente o que estaba sufrindo era unha crise de pánico. Tamén observamos náuseas, vómitos por esta que está padecendo continuamente. Problemas gastrointestinais, tensión muscular, contracturas, cefaleas, alteracións no ciclo menstrual. Todos estos son síntomas que agora mesmo están presentes nunha parte importante da poboación. As chamadas que recibimos, temos que o 70% das que estamos recibindo veñen de mulleres, frente a un 29, casi 30% que son homes. Este é o perfil das persoas que nos están chamando. Por grupos de idade, vemos que os que máis nos chaman son entre 50 e 60 anos. Se ampliamos un pouquiño, diríamos que entre os 30 e os 70 é o grupo que máis chama. Dos nenos adolescentes tamén recibimos, pero bastante menos. E de persoas de maior idade, tamén un pouquiño. Quizás recibimos máis o que son chamadas de fillos, non? De persoas de idade avanzada pedíndonos asesoramentos sobre como tratar con esas persoas de idade avanzada pois que ás veces están nunha residencia e que non poden velos, como poden facer pois para que non se sintan tan sós ou que non se sintan abandonados. E igual que cando viven esas persoas maiores pois noutra casa, que como podemos facer para que non se sintan tan sós. Que motivos atendemos máis? Pois a verdade é que o principal son síntomas ansiosos. Vedes aí sintomatoloxía ansiosa que é un 25%, pero realmente todo o que é o clúster de ansiedade englobaría esa sintomatoloxía ansiosa, pero tamén a angustia, o malestar xeralizado, a crise de ansiedade, e todo eso vai a un 44%. O sea que o principal motivo de chamada é a ansiedade. Hai moitísimo asesoramento, xa vos decía antes, en relación a como teño que facer pois para que meus pais pois non se sintan sós, que están ahora mismo illados pois noutra casa, ou como teño que facer cos nenos pequenos que están vexos un pouquiño tristes ao mellor, ou vexo que o neno que se me está portando moito peor. Que teño que facer? Ou necesito sair? Que o que teño que facer, non? Teño medo. Como podo superalo? Despois, os motivos non psicolóxicos tamén están aí no 5%, a soidade, o medo tamén é algo importante, aínda que o 5%, pero bueno, son cousas moito menores. O principal vai a ser a ansiedade. E temos violencia de xénero, son un 0,75%, e a ideación suicida un 2,25%. E nestas chamadas que recibimos hai un 39, casi un 40% de persoas que xa traen unha psicopatoloxía previa e que están cun tratamento psicolóxico e farmacolóxico previo, que isto é un porcentaxe moi alto. Isto quere dicir que as persoas que traían algo agora mesmo están sufrindo como un malestar maior, que os síntomas están agudizándose un pouquiño, ás veces un pouco máis que un pouquiño. Tamén temos casi un 6% que están a tratamento psicolóxico, pero que non están tomando medicación, e un 8, casi un 9% que teñen medicación, pero non tratamento psicolóxico. En total,
irían casi a un 55% que xa están con algún tipo de problemática anterior que agora mesmo se está agudizando. Solo o 45% non tiñan nada antes. Conclusión, que todo o que estamos vivindo está incidindo no benestar emocional dunha parte moi importante da poboación. Digo dunha parte porque obviamente non nos chama toda Galicia, sino que estamos recibindo chamadas dos que se atreven a chamar ou dos que sí son capaces de pedir axuda. Sabemos que hai moita xente que non está pedindo esa axuda e que non está chamando. E incluso hai outros que sí están chamando, pero non a nós, sino que hai pois outros profesionais, outros teléfonos ou os que se poden dirixir. Según os datos que recollemos, vemos que a maior vulnerabilidade pois estaría en ser muller, ter unha idade entre 50 e 60 anos, cunha rede de apoio social moi pobre ou casi inexistente, cuns antecedentes en depresión ou ansiedade. Realmente, pois, non podemos prever como vai a evolucionar pois toda esta xente. Se esta sintomatoloxía que estamos vendo se vai a agudizar nun futuro, non sabemos como vai a evolucionar, pero o que sí temos que ter claro é que a corto plazo esta xente sí ten unhas necesidades emocionais e psicolóxicas que temos que estar atendendo, que desde saúde mental, desde os servicios sociais, desde a atención primaria, incluso desde os centros educativos, hai que dar unha resposta para que non deriven en psicopatoloxías pois máis graves. Ben, e aí poño os dous enlaces ao Colexio de Psicoloxía, onde temos pois materiais que realizamos durante toda esta pandemia e que, se vos interesan, pois aí podedes consultar máis información. Hasta aquí, non sei se tendes aí algunha pregunta ou... Moitísimas grazas, Ana. Noraboa pola túa charla, por achegarnos este reflexo de como a poboación nos estamos enfrontando a esta situación que estamos a vivir. Quería iniciar eu o turno de preguntas, se me permites. A súa conferencia de hoxe centrouse fundamentalmente nunha aproximación á poboación xeral. Podería quizáis falarnos un pouco de como foi a asistencia psicolóxica en sectores concretos da poboación, como poden ser o persoal sanitario ou ben outros profesionais que estiveron en activo durante este tempo? A atención psicolóxica aos sanitarios foi atendida desde os propios centros hospitalarios. Si é verdade que nos, desde o Grupo de Intervención Psicolóxica en Catástrofes e Emergencias, elaboramos materiais que podedes atopar neses enlaces que puxe, dirixida pois a certos sectores específicos, como son pois os profesionais de enfermería, os de farmacia, os transportistas que tamén tiñan os seus propios medos, as súas ansiedades e as súas preocupacións, e que lle elaboramos pois unhas pautas para afrontar estas situacións. É verdade que esta xente viviu pois situacións complicadas, non? Os sanitarios todos somos conscientes, polo que salía na televisión e nos medios, non? Que viviron en Galicia, quizáis tampouco tanto, máis en Madrid, en Barcelona, pero situacións moi límite, moi desbordados, que recibían ás veces incluso informacións contradictorias. Eso facía que eles non tuveran control sobre as situacións. Conforme foi pasando o tempo e tiñan as cousas máis claras, deronlle os EPIs que realmente necesitaban e viron que non tiñan outras necesidades, pois aí foronse tranquilizando e foron un pouquiño máis, pois, levando mellor esa ansiedade. Non obstante, penso que os sanitarios están nesa fase na que todavía están moi en alerta traballando e moi dedicados ao seu traballo.
que o que lles vai afectar vai a ser cando isto xa pase, que cando eles se relaxen, cando toda esa ansiedade lles empeza a pasar factura. E probablemente si necesiten pois algún tipo de apoio. E respecto aos outros profesionais, un pouquiño o mesmo, non? Os transportistas, pero tamén os traballadores de protección civil que estuveron traballando pois repartindo comidas polos fogares onde non había recursos, os profesionais dos supermercados, toda esta xente que estuvo en activo, estuvo exposta a esa situación de perigo, penso que cando isto acabe e se relaxen un pouquiño, tamén van a ter pois un pouquiño as súas manifestacións, non? Que o estrés vivido que lles vai a pasar un pouquiño de factura. Moitas grazas. Entón, deixote xa coas preguntas da audiencia que podes atopar na sección de preguntas e respostas. Sí. Son Isabel Fraga, graciñas pola charla, moi interesante. O panorama é bastante desalentador. Cal é a incidencia? É dicir, de que porcentaxe da poboación estamos a falar? E outra preguntiña. Faces algún tipo de seguimento ou tedes mecanismos para avaliar a eficacia da intervención a través do 112? Pois realmente no 112 non facemos seguimento, o que facemos son derivacións, porque realmente o noso é intervención en crise, entón supónse que é unha chamada única, ás veces algunha máis, pero non solemos facer o seguimento, derivamos pois a outros servizos que lle podan facer ese seguimento ou ese tratamento máis continuo. A incidencia realmente, pois tampouco non teño todavía os datos da incidencia real sobre a poboación. Teño os datos solo do dispositivo que nos atendemos. Faltame pois os outros. Supoño que cando acabe a emerxencia igual podemos ter máis datos. De momento, aínda non sabemos o porcentaxe de poboación que está afectando. Non calculamos. Arancha, moitas gracias pola interesante charla, Ana. Crees que a raíz desta situación haberá demandas de maior investimento en saúde mental no sector público, como as hai para blindar a sanidade? Pois non o sei, pero oxalá. Eu xa estou dicindo que a presencia, por exemplo, dun psicólogo en atención primaria sería algo moi importante. Con todo o que estamos atopando, penso que ese psicólogo que xa este en atención primaria, que non teña que esperar pois ao mellor semanas para que lle den cita en saúde mental, pois sería moi importante que tuviéramos agora. Igual que penso que tamén a figura dun psicólogo nos centros educativos onde os nenos lle axude aos nenos a resolver todo o que levan desta etapa, a procesalo dunha forma sana, que tamén sería moi importante. Un anónimo aí. Hola, buenas tardes. A pesar de las circunstancias y de la negatividad derivada de ellas, ¿cree que gracias a este confinamiento hayan podido crearse rutinas o tendencias positivas en cierta parte de la población? Pois teño coñecemento de xente que antes non practicaba deporte e que agora di que sí. Co cal, pois algunha boa rutina, así que o que está claro é que os que seguiron a mellor esas pautas que intentamos repartir desde o principio, non que non era que o que quixéramos era saturar a poboación de que tens que facer todos os días isto. Non, o que pretendíamos era que tuveran unha vida ordeada, non, que non se saturaran, que non chegaran pois a topar un pouquiño esta ansiedade, non, que estamos vendo. E creo que a xente tamén aprendeu un pouquiño a organizarse, non, a dedicar este tempo para isto, isto para isto, isto para isto, e a dividir a súa vida pois entre esas cousas importantes. Sara facía referencia durante a súa conferencia a como a situación afectou as relacións sociais. Que consello daría ás persoas que agora non queren sair á rúa ou que non queren ter contacto con outras persoas por medo? Desde logo, o principal é que agora mesmo non hai que forzarse. Temos que sair nunhas condicións de seguridade sentíndonos seguros. E un pouquiño, pois pouco a pouco. A ver, o medo é unha reacción natural nosa, é unha reacción emocional pois a situación, estamos percibíndoa como un perigo, algo que pode afectar a nosa vida. É un perigo, non? Ponnos en alerta para facer algo. Que é o que temos que facer nesta situación de alerta? Pois obviamente protexernos, seguir esas medidas de protección que
nos están mandando, non? Utilizar as mascarillas, manter as distancias de seguridade, utilizar os guantes, os geles desinfectantes, lavar as mans con frecuencia. Tendo todo seguro, pois o medo xa non vai rebaixando un pouquinho. Pero despois, se o medo continúa, pois ir facendo pequenos obxectivos no día a día. Pois, ao mellor un obxectivo é chegar á porta da casa, simplemente hasta a porta de saída, pois hasta aí. Cando chegues aí, se te sintes ben e ves que podes sair un pouquiño, pois sai outro pouquiño. Vete plantexando obxectivos pouco a pouco e un pouco, pois tamén date esas frases que nos motivan un pouquiño a seguir, non? De vou a ser capaz, podo, estou cumprindo coas normas de seguridade, así que estou protegido. E manterme alexado, non tocar cousas pola rúa, así non vou a correr perigo. Normalizar, non? O que estamos sentindo, ter esas precaucións. Pouquiño a pouco, pois ir avanzando, non? E despois, pois claro, se pasa o tempo e ves que non podes retomar as túas rutinas, pois ir ao supermercado, que non podes volver ao teu traballo, que este medo te está causando moito malestar, pois haberás que consultar cun profesional para que te axude. Vale. Outro anónimo. Hola, me gustaría saber si se ha publicado algún documento con información sobre cómo está influyendo en los estudiantes universitarios toda esta situación. Pois creo que sí, que hai varios estudios, o que non sei se están publicados xa os resultados. Imagino que todavía faltará un pouquiño para que os publiquen, pero sí que sei que hai xente estudiando xa os efectos. Que porcentaxe da poboación galega vos contactou? A verdade é que non teño porcentaxes de poboación galega. Levamos neste mes, pois non chegamos ás 1000 chamadas, son algunhas menos. É unha porcentaxe pequena respecto a toda a poboación de Galicia. Pero é verdade que hai moitos dispositivos de atención que nos repartimos, non? E logo que tamén moita xente non se atreve a chamar, porque incluso detectamos cando nos chaman de xente que nos di, bueno, o meu é unha tontería, chamo, pero non quero facerche perder o tempo. E resulta que ao final tampouco é unha tontería, sino que é un cuadro de ansiedade que lle está causando, pois, algún problema na súa vida. Sara, non? Ao respecto de outros sectores específicos da poboación, como foi o caso dos nenos? Vale. Os nenos teñen unha capacidade de adaptación moito maior que a nosa. Nos primeiros momentos eu creo que foron dos que máis se adaptaron, que eles dixeron, pois non se pode sair da casa. Vale, pois na casa voume arreglar e aquí xogo, hasta donde lle deron permiso, eles hasta sacaron o balón de fútbol dentro da casa, non? Pero é verdade que hai unha pequena porcentaxe que sí que se viron como un pouquiño afectados no sentido de ser estar un pouquiño máis apáticos, non? Máis tristes, ou outros que tiñan como máis actividade, máis hiperactivos, que incluso, a ver, os nenos non saben expresar as súas emocións, de decir, pois, hoxe a verdade é que boto de menos aos meus amigos, atópome mal, non? Ou hoxe, pois, estou agobiado na casa e necesito sair. Eles non son capaces de expresar eso. Expresano sempre, pois, a través do mal comportamento. Pero si recibimos chamadas en que, ás veces, simplemente darlle unhas pautas máis sanas aos pais, non? De crearlle unhas boas rutinas que xa solucionaban esas situacións. Non sei se... Sara, si... ¿No? Vale. A ver, Pablo Pinta. Hola, Ana, lamentablemente confundí la hora y perdí tu charla, sobre la que tenía especial interés. ¿Crees que personas con hábitos más acentuados de práctica de actividades de ocio al aire libre podrían estar más afectados que otras personas? ¿Qué efectos psicológicos manifestarían principalmente? Pois temos, bueno, eu vino pola televisión, non? Pero a experiencia de xente deportistas de élite que adaptaron a súa casa ás circunstancias e que aí seguiron. A verdade é que
non é tanto o que te dediques como a personalidade que tes e a forma de facerlle frente. Si ves esta situación como unha oportunidade para reinventar un pouquiño, non? Como desenvolver a túa actividade diaria de outra forma, pois vas a sair adiante. Si realmente non ves como facerlle frente ou como facelo de outra forma, pois é verdade que terás máis sintomatoloxía como a que comentei durante a charla. Boa tarde e gracias pola charla. Sería xeñal que nos dera algún consello ou patas para retomar a esta nova normalidade, especialmente para as persoas que sofremos a ansiedade. Graciñas. Pois, o primeiro, non forzarnos, ir con seguridade. Ter a seguridade, pois adaptando sempre esas pautas que nos dan para protexernos, esas pautas de mascarilla tan máis que sabidas, non as repito, non? Manter as distancias, todo eso, darnos así. E logo, tomarnos a vida un pouquiño con calma dentro do que nos permitan as nosas rutinas, non? Sempre con de autocuidado, coidar as horas de sono, coidar a alimentación, coidar o contacto ca rede social, ter moito cuidado co que son as noticias. Temos que fiarnos só das noticias que non son bulos. Tampouco sobresaturarnos con toda esa estar pois vendo noticias durante todo o día, non? Con que os vexas pola mañán ou ao mediodía xa basta, non mires máis. Despois mira outros programas, ainda que sean telebasura, pero non mires máis noticias sobre o coronavirus. E coidándote ben, pois a ansiedade xa se rebaixa moito. É moi importante tamén facer algo de exercicio físico, que non quere dicir que te dediques a facer un deporte de riesgo, nin que te des moitas carreiras, non. Andar un pouquiño xa é suficiente e con unhas boas prácticas de autocuidado a ansiedade xa se rebaixa. Outro ánimo, ¿hasta qué punto crees que estos 2 meses en casa van a afectar a las relaciones afectivas? El enfriamiento de las relaciones por la falta de contacto, ¿qué es lo más importante? Eu creo que van a afectar, pero porque nos vai a costar moito non expresar esa afectividade. Non estábamos acostumbrados a cando víamos pois ao avó ou ao tío ou a ese compañeiro de traballo, nada máis recibirnos, pois era un abrazo e un par de bicos. Agora non o vamos a facer, non? Vamos a ter un proceso de adaptación un poquinho que creo que eso é do que máis nos vai a costar, non? Pero tenemos que reinventarnos tamén, non? Ver como facemos para expresarnos ese afecto sin caer pois no enfriamento. Ben, outro anónimo, son unha estudante de doutoramento da USC e cústame moito seguir o ritmo da área de redacción, aínda que teño todas as ferramentas en casa para facelo. Tes algún consello? Creo que na USC non hai servicio de axuda psicolóxica para o alumnado, non si? Eso sí que non o sei. Falei da miña ansiedade co meu médico de cabeceira, mas díxome que non é preciso axuda e que hai demasiada espera no sistema público para casos como o meu. Que opcións teño? Pois o da USC sí que non che podo decir se hai axuda psicolóxica, non o sei. Era unha das cousas que comentei durante a charla, non? Que realmente hai como ese bloqueo mental, ese problema para prestar atención e para concentrarse, non? Realmente pasa todo por ter un bo autocuidado. Todo o que dixen na anterior tamén é aplicable aquí. Para poder prestar atención, tes que dormir as horas necesarias. Se non dormes as horas necesarias, ao día seguinte a túa cabeza non está en forma para prestar atención ao que tes diante, eses apuntes ou para o traballo de fin de máster, para o que sexa que estés facendo. Ter unha boa alimentación tamén é moi importante. Ter as túas horas de descanso, facer algo de exercicio físico. Todo elo, ainda que normalmente non lle damos importancia e non os coidamos, repercute moito
a hora de poñernos frente a uns apuntes ou frente a unha clase, simplemente. Eso, o máis importante é opcións. A ver, o médico de cabeceira habería que ver, eu creo que o sistema público agora mesmo tampouco é que este moi saturado, non? Polo que teño falado con compañeiros das unidades de saúde mental. Pero en caso de ter pois moitas dificultades, a ver, ou queda recurrir á privada ou en sistemas normalizados, pois ao mellor dende servicios sociais igual podes contactar con algún psicólogo que che poida axudar. Grazas pola charla, Ana. Crees que a ansiedade e a depresión estáse normalizando coa crise sanitaria? Ou estáse minimizando iso, se confunde cunha falsa normalización? A ver, tampouco vamos a poñer etiquetas, non? Hai xente que de antes que esas etiquetas estaban postas. Agora mesmo, prefiero falar de síntomas que son normales na situación que estamos vivindo e que están causadas por todo o que estamos vivindo, e a depresión, o de poñer a etiqueta, vámola a deixar para un poquinho máis adiante, non? Agora mesmo estamos vivindo cun síntomas e o que temos que intervir é sobre eses síntomas. Non, e realmente non temos que normalizar, porque realmente é unha sintomatoloxía que se lle... A ver, normalizar no sentido de que non te alarmes, sí. Ahora, normalizar no sentido de non vou a facer nada porque isto é normal, pois igual non. Temos que facer algo para que esa sintomatoloxía pois volva a diminuir e desapareza. Pois... A ver, Arantxa, comentas que a maioría das persoas que chamaron eran mulleres. Pensas que isto é porque realmente se atoparon en situacións de maior vulnerabilidade psicolóxica ao longo deste confinamento ou porque pola construción social de xénero os homes non se atreven a chamar por vergoña, pudor, incapacidade, expresar emocións, etc. Pois probablemente haxa, sí, moito deso que dis, non? Que aos homes costalle como máis expresar as súas emocións e mostrarse como vulnerables, pero tamén é verdade que temos que todavía comparar os resultados que estamos tendo no servicio de atención telefónica cos datos da poboación. Ao mellor, pois, eso, a poboación de mulleres é tan superior ao de homes na poboación galega que explica tamén parte dese porcentaxe, pero tamén é verdade que esta porcentaxe máis ou menos estánse mantendo no resto do Estado, que tamén outros teléfonos que hai por outros lugares de España están mantendo ese mesmo porcentaxe. Suelen ser máis as mulleres que os homes os que chaman. E sí, probablemente inflúe esas dificultades, non? Pois para sentirse vulnerables e para expresar as súas emocións. Temos outro anónimo. Moitas gracias pola conferencia, Ana. Unha dúbida. A hora de realizar un plan de intervención social con respecto á situación do COVID, que variables destacarías como as máis relevantes a ter en conta? Pois agora mesmo eu iría moito a prevención, quizás, non? A prevención de que estes síntomas que estamos tendo agora que deriven en síntomas máis graves, non? En saber como integrar todo o que estamos vivindo na nosa historia, que o vivamos como mira, vivimos isto, pero sobrevivín, tampouco foi algo que teñamos como unha historia máis que forma parte da nosa vida, pero sin que a afectación chegue a provocarnos problemas na nosa saúde mental. Iría por aí os programas, non? De saber integrar dentro da nosa experiencia, non? De fomentar a resiliencia que temos cada un de nós. Outro anónimo, os pais temos medos da volta dos nenos ao colexio. Que crees que podemos facer nós e os profesores? Pois
bueno, estás dicindo que o medo é dos pais, non realmente dos nenos, non? De todas formas, as emocións son contaxiosas, entón sí que aos nenos lles temos que dar sensación de que eses medos podemos afrontalos e que hai que poder volver á normalidade. De cara a volta ao colexio, eu todavía non teño claro cales van a ser, non, esas normas para... Nin creo que desde os ministerios ou os políticos teñen agora mesmo claro de como vai a ser a volta ao colexio, non? Que medidas se van a ter que poñer en práctica. Cando teñamos claras cales son esas medidas, non? Falase agora pois de clases de 15 alumnos, que pois máis separación entre eles, imagino, pero bueno, cando se teñan claras todas esas medidas, creo que parte deste medo que xa se vai a rebaixar. Ángelo, falabas dun número de chamadas relacionadas con ideación autolítica. Detectouse tamén un incremento de conductas autolíticas na poboación? Pois hubo unha parte de un período, digamos así, no que hubo un descenso dos suicidios, que se notou como que había menos. Claro, estábamos... barallase, non, a hipótesis de que poida ser eso de vivir da convivencia, non, da comunidade, unha sensación de que todos somos un, que esa unión fose como un factor protector a hora de non tomar esa decisión. Pero sí que continuou habendo suicidios, de feito temos algunha intervención en suicidios, e realmente, aínda que haxa un ou dous, sigue sendo preocupante de esta situación. Ainda que diminuíra nese primer período, agora mesmo, actual, non teño datos de como vamos, si da primeira parte, marzo-abril, que si se vira un descenso, pero eso sempre vai a ser preocupante, aínda que haxa un sol. Cando unha persoa sola decide quitarse a vida, para mí xa é preocupante, é algo hai que facer. Temos aquí, anónimo, que tipo de demandas ou inquietudes mostraron mayoritariamente las personas mayores que contactaron con vuestro servicio? Sabemos que ellos se ven especialmente afectados por esta situación. As persoas maiores son os que máis transmiten pois ese sentimento de soidade, de que están sendo abandonados pola familia, de que a xente non lles quere, de que, aparte de que teñen moito medo, porque desde o principio vendeuse como que son os principais, os máis vulnerables nesta situación, os que teñen pois máis riesgos. Entón, pois, esas eran as principais preocupacións deles. Por un lado, o medo ao contagio, pero por outro, quizáis máis incluso o medo, esa soidade, esa sensación de abandono e de que a súa familia, os seus fillos normalmente, pois que non lles querían. Outro anónimo, hola, graciñas pola chat. A min gustaríame saber de que maneiras podemos axudar, cuidar e animar os maiores e outras persoas de alto risco. Moitos deles aínda non poden ou queren sair e non é fácil manter o ánimo nesta situación. Moitas gracias. Pois é moi importante aumentar o número de chamadas que lles facemos a esos maiores, aos avós ou aos pais, cando son un poquinho máis maiores, non? Chamalos con un poquinho máis de frecuencia, que sintan esa cercanía dentro da distancia que haxa. O ideal sería que lles axudáramos a utilizar pois o que son as videochamadas, que a través de WhatsApp ou do medio que sea, pois que lles ensinemos a ter videochamadas e que nos podamos ver incluso. Esa é unha forma de vernos como máis cercanos a eles. Nos casos que recibimos así chamadas que os utilizaban, si vimos que esas persoas pois que estaban un pouquiño mellor, que as que se veían como aisladas, non? Porque, bueno, recordo incluso o caso dunha señora que tiña o teléfono estropeado, e que, vamos, que
realmente ela estaba como máis angustiada todavía de que non podía contactar coa súa familia a través do WhatsApp, non? Neste caso. Cantas persoas máis ou menos foron atendidas por este servicio? Pois, a ver, andamos, sí, xa casi chegando ás 1000 chamadas, pois por aí, máis ou menos. Pode haber chamadas nas que se atendían 2 persoas na mesma chamada, pero por aí, máis ou menos. Como se podería xestionar a culpabilidade que pode ser menos productivo laboralmente ou académicamente? Vale. Pois realmente facendo algo para que poidas volver a ser productivo laboral ou académicamente. Non é pois que hoxe non son capaz de estudiar e non teño que sentirme culpable, non? Realmente a culpabilidade aquí ten a función de fai algo para que isto poida ser. Entón, é verdade que normalizar que isto forma parte de todo o que estamos vivindo, pois axúdate, pero despois ten en conta todas esas pautas de autocuidado que falei ao principio, tenas en conta para intentar recuperar esa productividade laboral ou académica. Ana Bollón, cantas persoas máis ou menos? Bueno, esa que creo que xa a contestei antes. Relacionado cos suicidios, consideras apropiado que se lle den máis visibilidade nos medios? Esa é unha pregunta un pouco controvertida, non? A ver, decidiuse en certo momento pois que non apareceran nos medios de comunicación pois porque se vía un efecto de contagio e a verdade é que aí pois é difícil entrar, non? Nesa resposta. Creo que é complicada. A verdade é que sí que eu creo que sí que incide no contagio. Ahora, claro, todo depende de como se traten nos medios de comunicación. Non? O que non hai é que normalizar o suicidio, o que non hai é que sinalar culpables, non? Do que foi o suicidio. Hai que incidir máis pois no que é o tema de como previlo, de darlle ferramentas a toda esta xente que está decidindo esa solución aos seus problemas, de como facemos para que non teña que ou non dé ese paso, non? De que aprendan a buscar solucións ou a pedir axuda. Se o enfocamos así desde os medios de comunicación, creo que estaría ben abordado. Edu, hola Ana, no inicio da conferencia comentas que a atención únicamente se realiza por psicólogos sanitarios ou clínicos. Os síntomas derivados do confinamento e da percepción de apoio social, percibido como ausente, non poderían ser tratados por psicólogos especialistas na intervención social. Se é así, por que non se fai? Moitas gracias. Claro, estamos nunha emerxencia que é unha emerxencia sanitaria, entón o que se decidiu é que os que iban a intervir neste dispositivo iban a ser psicólogos sanitarios ou clínicos. Eso non quere decir que os que son psicólogos de intervención social non poidan intervir pois a través de outros dispositivos ou de outros, por exemplo, a través dos concellos de servicios sociais, non? De outras, si se poden implementar pois eses plans de intervención diferentes a isto, claro, porque isto si é cuestión de saúde mental, non? Entón, eu creo que neste dispositivo si eran necesarios que foran con estas titulacións, pero eso non quere dicir que os outros non podan intervir pois desde outros ámbitos. Vale, creo que están todas, ¿sí? Vale, pois aquí, logo. Moitas grazas, Ana, unha vez máis pola túa conferencia e por aceptar participar neste ciclo de conferencias. Quería agradecer tamén á audiencia pola súa atención e o seu interese nestas xornadas.
Aproveito para presentar a seguinte sesión, que será xa a semana que ven. Esta semana non vamos a ter máis intervencións. Entón, a seguinte será o martes 19, cando contaremos con Ángel Vizoso, do Departamento de Ciencias da Comunicación, que impartirá o relatorio Atallando as noticias falsas en tempos do COVID-19. Finalmente, quería agradecer todo o traballo que están levando a cabo dende o Campus da Cidadanía e dende a Vicerreitoría de Investigación e Innovación para facer posible este ciclo de conferencias. E, sen máis que engadir, novamente, moitas grazas, Ana, moitas gracias a todas e a todos e vémonos a semana que ven.